Os resultados electorais na comarca do Salnés golpearon con forza ao Partido Socialista. Aínda que todo fai indicar que os socialistas manterán 4 alcaldías, a formación só consegue a maioría absoluta en Meis. A rexedora Marta Giraldez mellorou os seus resultados e conseguiu 6 edís, permitindo a gobernabilidade en solitario. A valoración non pode ser máis que positiva. Foi unha valoración polos veciños e veciñas de Meis o traballo feito durante os 4 anos, o esforzo que fixemos o grupo de goberno en minoría, que en moitos momentos incluso nos sentimos sós, e tamén creo que foi o traballo feito durante esta campaña a un equipo que eu sempre dixen que era moito mellor que os demais equipos que se presentaban. O PP perdeu un representante quedando nos 4 e o BNG repite cun concelleiro. No Grove, José Antonio Cacabelos perdeu 2 concelleiros baixando ata os 8, pero repite como forza máis votada. O PP sube un ata os 4 edís, ao igual que Esquerda Unida, que se sitúa nos 3 representantes. Repite con 2 o BNG. Na illa, Luís Arosa non puido revalidar a maioría absoluta de Carlos Iglesias. Os socialistas caeron dos 6 aos 3 concelleiros, empatando co BNG pero superando a formación nacionalista por 40 votos. Nada, non é o resultado que o Partido Socialista esperaba, pero bueno, as forzas maioritarias son de esquerdas, nada, intentaremos chegar a patos co Bloque Nacionalista Galego. Ascende de forma considerable o PP, conseguindo 5 representantes, un máis que no 2019. Bueno, a ver, é un bo resultado, que é unha pena que non nos dea para gobernar, porque sabemos que normalmente o BNG e mailo PSOE pois van da man, polo menos aquí en este ayuntamiento. Estamos contentos co resultado, pero a vez un pouco decepcionados porque nós o que buscábamos era a maioría absoluta e quedámonos ás portas. Onde pode perder a alcaldía o Partido Socialista é en Cambados. Aínda que Samuel Lago mantivo os 4 concelleiros, as forzas de esquerda perden un representante, concretamente de Somos Cambados, que pasa de 3 a 2 edís empatando co BNG. Ese representante foi pro Partido Popular de Sabela Fole, que con 8 concelleiros está a un só da maioría.